Neves, provés dunha familia humilde. E moi pobre, os máis pobres do pueblo éramos nós. Miña nai era moi querida, chamabanlle a señora Elisa, moi querida, porque ela lavaba roupa para uns médicos. Casualmente, un dos médicos foi o que nos truxo a nós ao mundo. Claro. Un deles, que chamaban Antonio de Campos. Pero eso, non? Unha familia humilde, con moitos fillos. Humilde, pobre, pero sincera. Eso é importante, buscando sempre traballar para sair adiante. O meu pai traballaba moito ao xornal, Ribarteme, levábame moitas veces con el porque a necesidade, entón eu iba pouco á escuela, entón me levaba con el para carrexar sulfato, na máquina sulfatar. E claro, non había para comer, había que buscar a comida, e levábame, entonces eu iba con el, non había, eu andaba descalzo tamén, os platos estaban a mitad rotos, os tenedores rotos, era unha casa bella, éramos pobres pero honrados. Eso é importante, pobres pero honrados, humildes, saístes adiante, ti tamén puxestes todo o que pudestes da túa parte, porque aos 14 anos cambiouche a vida pero radicalmente. Onde fostes traballar? Eu primeiro empecé a traballar nas Neves en dúas panaderías, na do Ramón e na do Amador, de panadeiro. Pero claro, eran sitios onde se traballaban 17 horas. Pagaban a comida, dabanche pouco diñeiro, pero eu tiña que salir da casa porque na casa non había para comer. Eu tiña que buscar a vida. E despois lancéme, veio unha señora a buscarme de Ribadavia, Castrelos de Miño, que buscaban un criado. Leváronme para lá, fun para lá, eu cuidaba de 2 bois, 2 vacas e un cabalo. Ese era o meu traballo. O descanso só era un domingo pola tarde un par de horas. Non había máis. Eu estar a traballar, como vos tedes que saber, que neses tempos eran moi difíciles. Entón, eu ganaba naquelas épocas, me acordo, 700 pesetas ao mes. Pero a mí non mas daban. Claro. Viña meu pai e dabanlle o diñeiro a él. Porque había que axudar a sacar a todas as familias adiante, e os fillos estaban aí traballando cos pais, sin poder ir a esas escolas. Pero tamén sacabades algo de tempo para divertirvos, para mocear. Ti aos 15 anos, a ver, dime a verdade, ti aos 15 anos coñecestes unha moza especial, nun baile. Sí, pero eu conocía a ela a min tamén, pero non sabía que eu estaba enamorado dela. Anda, eso como foi? Non, porque eu non falaba con ela, eu tiña vergonza. E non era fea. Pero ao final terminastes falando con ela. No, con esa no. Con esa no, pero con outra sí. Buenos días, buenas tardes. Claro. Despois no, a donde ves tú, que eu despois, meu pai, foime a buscar que quería que eu fixera outro traballo, que non podía estar de criado nunha casa. E volvín para Neves, pero eu non paraba, eu tiña que buscar. Entón, ali o noso aos domingos era ir ás festas. Íbamos a pé e viñemos andando. E deste un bico por primeira vez a unha moza? Foi unha festa, e resulta que eu fun a bailar, pero bailaba hasta, había que chamar a mulleres que bailaban, pero claro, o máis guapo miraban por un e por outro. Eu non tiña ese problema, normalmente ainda bailaba, pero outro a veces, pero bueno, bailábamos. E conocín ali unha chavalita, era de noite, bailei moitas veces con ela, e ao final, non sei, ela parece que gustaba. Foi a primeira vez na miña vida que lle din un beso a unha muller na boca, nos labios. Sí. Eu quedei alucinado, aquilo o máis bonito, que para ir para casa era de noite, e non se miraba. E había un rejo d'agua, e fun polo rejo d'agua e máis outro hasta a carretera, cos pés todos mollados. Iba co bico emocionado, público, non sabía ni por onde iba. Non sabía ni por onde iba. Resulta que... Pero claro, José. Precisaba refrescarte ou que? Home, claro, refrescar, pero para encontrar a carretera. O tema é que eso quedou aí, nese bico, nesa aventura, porque logo José marchou para Francia. Eu despois fun a traballar para Vigo por restaurante Estación. Sí. E traballei en 3 restaurantes en Vigo, no da Estación, no Peninsular, e no Santiagués, que estaba na Pedra, e na Estación, no restaurante Estación, pois ali aprendí un pouco de todo, na cociña, aprendí un pouco de todo, e me chamaban o bicicleta. Digo bicicleta, porque eu sempre corría pola barra, rum. Claro, escoita, eso non funcionou, te fostes a Francia a traballar nunha fábrica de papel. Dali marcheime para Francia, no ano 69. Pero para ir para Francia había que ter diñeiro. Eu non o tiña, e pediño emprestado a un señor, que por certo eu sempre agradecín, que chamaban Pirulí, que era
Era un pouco familiar, nos... Sí. 3.500 pesetas. E deixou, mas pero aquilo era tan contado. Entón, fixen o pasaporte, tuve que pedir os penales a Madrid, que iso non era como agora. E marchei para Francia, que collín o tren en Salvaterra. Eu e unha chavala de Ribarteme, que chaman Esther. Ela quedábase en París. E foime levar á estación meu pai e o Alejandro, que era barbeiro ali nas Neves, cortábanos o pelo gratis, porque non había diñeiro. Pero que memoria ten José, que nos conta todo, cun detalle, unha cousa. O tema é, José, foi para Francia, no tren, o que levou polo seu camiño. O tren que me leva por aquel camiño. Con ese tren. E aos poucos meses, aquí o José conoceu unha belga en Francia. No, para. Despois da publicidade. Eu non tuve que echar. Espera. Ese aplauso da publicidade. Aí está o noso boneco. Garantía de alegría. Eso que podemos garantizar, que neste programa alegría intentamos transmitila ao longo de todas as tardes. Estamos en directo, faltan 2 minutos para as 5 da tarde, falando con José, un veciño das Neves, de 76 anos, que está divorciado, que nos estaba xa levando a Francia, onde chegou el de moi novo, e aos 7 meses de estar ali, xa se enamorou dunha muller, creo que de nacionalidade belga, non? Sí, nós entrábamos en Francia para... Bueno, entramos en Bélgica, que había un sitio que se reunían algúns españoles, italianos e portugueses, era un pouco... Entón íbamos a bailar. Sí. O sábado e o domingo, pois como en Francia non era moito, íbamos a bailar un baile que chamaban o carletón. E conoceste ali? E aí, bueno, conocina polo baile, porque eu xa empecé a bailar bastante ben, e mire aquela muller ali que tamén lle daba bastante ben. Entón chamena a bailar, e veu, bailamos. E, bueno, dixe, onde? Pois son daqui, belga. Pois mira, bailas bastante ben. Así a conocín, nese carletón. Conocín aí, e, bueno, a nosa relación pois empezou poquinho a pouco. Entonces, dixen eu, non sei, eu tiña que vir a España a facer o servicio militar, pero... Escoita, pouco a pouco, pero antes dun ano estaba embarazada ela. Sí, aos 7 meses xa estaba embarazada. Por eso, pouco a pouco, non público, ni pouco a pouco, bueno. Estaba embarazada, por certo, despois mandei pedir os papeles a España, caséme polo régimen español no consulado de Amberes de Bélgica. Entón, a miña filla ten a nacionalidade española. Escoita, sí, pero 7 meses embarazada. E a pouco do ano, que ao que vamos, xa pasastedes polo altar. Sí, casamos pola iglesia, casamos polo xulgado, todo foi legal. E uns meses despois, chegou a cegoña. Naceu Silvia Tiago Seoane. Mira, aí ven. Aí vai. Esa foi a primeira. Pode volver a pasar, porque despois veu a segunda. Os 2 anos de casados. Aí vai outra vez. Aí vai outra. Despois de 2 anos, pois, non sei, decidimos que eu quería un neno. Entonces, pois, veu outra nena. Entonces, no hospital, dixe que es, pero claro, en belga, que eu falo moitos idiomas, dice, é unha nena, dixe, outra nena, dice, non a levas para casa? Sí, que vai para casa, non vai a ir para casa. Que máis dá, o importante é que veñan sans. Exactamente, o primal estaba moi saniña, pesaba 3 kilos, moi saniña, as dúas foron moi saniñas, eu participei aos 2 partos, de todos os fillos que teño, participei aos partos deles. Dis que foron uns anos felices con esa familia. Moi felices, nunca, sempre ben felices, o noso matrimonio iba moi ben. Ela era moi cuidadosa e moi traballadora, ela cuidaba ben das fillas, claro, somente unha bicicleta que levaba 2 sillóns, un detrás e outro no medio, ela levabas á escuela e traías. Claro, ti empezaste a traballar tamén de camionero. No. Despois. Claro. O tema é que un día, ao chegar a casa, cambiou o teu mundo. Despois de tantos anos, eu que sempre pensei que me casaba para toda a vida, pois, como eu non estaba acostumbrado a esas cousas, pois cheguei a casa, non estaba. Veo a miña filla a buscarme, dixe, onde está a tua nai? A miña nai marchou. Como que marchou se me tiña que vir a buscar a fronteira? Pois marchou. Como é iso? Marchou. Entón eu quedei así como... Daí veu a miña primeira depresión. Claro, foron 20 anos de matrimonio. Foron 20 anos de matrimonio, con 2 fillas moi guapas, moi bonitas, moi humildes, dinlle estudios. Ela era moi boa nai, gracias a Dios, era moi boa nai, moi boa persona, boa nai, moi traballadora. Casualmente,
Na actualidade, despois de certos anos, eu levo-me bastante ben con ela. Cando vou a Bélgica sempre a saludo, ela me saluda e dice: José, eres sempre foche un bo pai. Son cousas da vida, José, que pasa. A vida é así, a vida é así. Ti levaste ben con ela, según nos dis, coas túas fillas tamén. Sí, a miña filla é de maravilla. E levabas 5 anos divorciado e volves a España. No, despois de 5 anos eu decidín de vir para España porque eu vivía solo. Claro. Entonces a miña filla xa tiña a súa vida. Entón, eu viñeme para España a traballar no transporte, pero fui un solicitado, porque eu era bastante bo chofer, e viña a traballar para Villarrobledo, transporte Pañalón. Entonces, empecé a vir para España, eu tiña un piso en Calpe, donde tiña donde residir, entonces, aí empecé a traballar, pero era traballar. Eu salía aos países del este, Rusia, Ucrania, Polonia, Rumanía, Croacia, aí é onde eu aprendín os idiomas. E aínda así, facías todo ese recorrido que nos estás contando, facías parada en Calpe, por suposto, e aí coñeces a outra muller. A nai do meu fillo, nun restaurante. Como foi iso? Foi un restaurante camionero, entraba moito